Todos sabedes, no mes de abril celebrouse o Día do Libro e neste mes de maio celébrase o Día das Letras Galegas. Nós, os nenos e as nenas de cuarto C, para festexar estas datas, ensaiamos unha obra de teatro do escritor Manuel María, a quen se lle dedica este ano o Día das Letras Galegas. A obra titúlase Aventuras e desventuras dunha espiña de toxo chamada Berenguela, que esperemos que vos guste. Sona folla de carballo, agarimada do ar, a leve pinga de orballo sobre min se vén pousar. Eu son a espiña de toxo arnal. Aunque teño cara fera, nunca fixen ningún mal. Feridora, fera, manca soar co teu xeito de agulla. As andoriñas foxen de ti. Eu son mol e doulle pousada aos paxaros. Teño feitura de agulla porque así son máis delgada. Só por iso. Todo o mundo che ten medo. Gardo e protexo pola primavera as miñas flores amarelas. As miñas flores, para que o saibas, son a sorrisa da primavera. E os pastores son os meus amigos. Ti non tes amigos, soñas desperta. Co meu coitelo afiado firo a escuridade e faise entón claridade. Xa ollas, fires, tes un coitelo para facer o mal. Son así, non fago mal a ninguén e quero ser a túa amiga. Imposible! Por que? Porque non. Iso non é razón. Son unha señora moi señoreada. Estou no alto nun trono sentada. E ti estás no chao e non vales nada. Pamplinas! Envexa! Tesme envexa! Eu non che teño envexa, nen a ti, nen a ninguén, presumida! Insúltasme! Fáltasme ao respeto! A min, que son a señora Folla de Carballo. Eu non che falto en nada, non sexas enredosa e trapalleira e non me tires do senio. Cala, famenta, que te rillo cos meus dentes de serra. Que medo! Atrévete, abusona. Cala que te mallo. Mira que querer matar a Folliña de Carballo. Perdoe, señor garda, eu non fixen nada malo, non me metín con ninguén. Foi ela que me acometeu. A folla de carballo, eh? Abusas de que eres unha espiña feridora. A pobre folla de carballo non ten con que defenderse. E ti? Eu, señora xuiza. Ti calas. Eu son a xuiza e, polo tanto, que fala? Entendiches? Si, señora xuiza. Despois de acometerlle a pobre folla de carballo, aínda tes a cara dura de replicarme? Eu non replicaba. Non, eh? E logo non me estás a replicar a min, que son a xuiza. Aínda o negas. Estou perdendo a paciencia. E non me cabrees. Eu non fixen nada. Es teimuda e aínda te atreves a mentir diante de min. Maleducada! Larpeira! Clemencia, perdón, señora xuiza. Agora mudas de trécola porque te ves perdidiña e faste moi humilde, moita que sei eu. De momento vou facer un escarmento competente para que aprenda toda a xente. Antes de mandarche á cadea, vou chamar á señora alcaldesa para que che dea unhas leccións de cidadanía. Que entre a señora alcaldesa. Eu son alcaldesa, dona da alcaldía, e se quero, expúlsote da cidade e déixote sen cidadanía. Si, señora alcaldesa. Imos ver. Ti estás no censo? Si, señora alcaldesa, estou censada como ben rústico. E pagas o alcantarillado? Non, señora alcaldesa. E a recollida de porcalla? Non, señora alcaldesa. E pagas os dereitos de voladizos? Non, señora alcaldesa. E a subida de fumes e a baixada de choivas? Non, señora alcaldesa. Non, señora alcaldesa. Non, señora alcaldesa, que non en puñetas es unha indeseable. É que eu non teño casa, nen ando pola cidade. Vivo no monte. O que es ti é unha anarquista, unha vagabunda, unha espiña de mal vivir. Iso é o que es ti. Eu... Señor recaudador, veño a cobrarlle os trabucos a esta espiña rebelde. Eu son o recaudador da recaudación. Entre a miña bolsa e o meu bolsón. Recaudo diñeiro contante e cabal, sexa de papel ou sexa de metal. Quero que me pagues todos os trabucos. Comigo non valen mañas nen trucos. Eu non teño diñeiro. Non, eh? Non. E non tes quen cho preste? Non. Non tes un eido, unha navalla, un dente de ouro, unha entrada de fútbol. Non, non teño nada. Non é posible. Teño que cumplir coa miña obriga de cobrarlle os impostos, ademais dos correspondentes recargos. Pero non tes nada de nada. Calcúlao ben. O único que teño é o amarelo das miñas flores cando chega a primavera. Que herexía máis grande! O amarelo das flores non vale nada. Que entre o señor Crego a esconxurar a esta herexe. Señor Crego! Señor Crego! Oh, espiña de toxo, a que o. Con noxo, no poder do mal, no lume infernal, celeiro do pecado que vas contra o mandado, sementando a guerra pola extensión da terra, ven a cen polo camiño do ben. Amén. Di amén. Amén. Máis forte, máis forte. Amén, amén, amén. Verdadeiramente, esta espiña de toxo ten o demo metido no corpo. Garda! Leva a esta espiña de toxo á cadea. Arreando! Estou desexando perderte de vista e deixarte dunha vez nun lugar seguro. Non tires tanto, que me mancas. Estáche ben merecido. Eu non fixen nada. Xa coñezo esa trécola. Imos, que non teño tempo que perder. Eu non fixen nada. Eu son inocente. Inocente, como nabo da semente. Veña, imos para a cadea. Non entendo nada. Non me metín con ninguén. Que inxustiza máis grande. Aí quedas presa e ben presa, atada e ben atada. Eu vou botar un subastado aos meus compadres os gardas. Ai de min que estou perdidiña. Levo a cadea para anos e anos. Aquí, detrás destas reixas, irei esmorecendo. Pouco a pouco, murchándome, sen esperanza de volver a ollar a lúa e o sol. Espiña de toxo. Espiniña de toxo. Merengela. Espiña de toxo. Espiniña de toxo. Merenguela. Quen me chama? Somos nós, os espíritus do monte, que vimos por ti. Non nos recoñeces? Claro que vos recoñezo, mais como poderei fuxir? Temos poderes para iso e moito máis. E non darán comigo. Non teñas medo, os teus perseguidores fóra do asfalto non son ninguén. Non vos fiedes, teñen todo medido, espiado, retratado, catastrado, contabilizado, apuntado nuns. Ganaste a bouza máis ferida, o monte máis soedoso, e a literas por compañeiras as nubes, os animais, o aire puro. Alí será.